hoxe dicindo que non queren ser mercadoría electoral, que queren facer barcos despois de que pase a campaña electoral, que queren ter dereito a traballo. E, sobre todo, unhos traballadores e traballadoras especialmente indignados porque nestes días chegou chapa cortada aos asteleiros de Navantia, cortada, non cortada por nós ali, e están a preparar un escenario para que Alberto Núñez Feijóo vai ali a facerse a foto. Amigos e amigas, non queremos estas formas de facer política. Queremos homes e mulleres na política que defendan a xente do común e que non nos convirtan en mercadoría electoral. Os traballadores e as traballadoras non somos mercadoría electoral. Por eso, hoxe vimos aquí a loitar. Eu vou empezar esta intervención releendo o discurso de García Linera. García Linera, en decembro deste pasado ano, do 2013, creo que deu un dos mellores discursos que se teñen escrito no longo destes anos. Tivemos a sorte de escoitalo en Madrid no Congreso do PIE e el falaba así: exíxolles que loiten e que loiten. Non nos deixen sós, necesitámolos. Necesitamos unha Europa que non só vexa a distancia o que acontece no resto do mundo, senón unha Europa que volva a alumear o destino. Vemos unha Europa que languidece, unha Europa abatida, unha Europa ensimismada e satisfeita de si mesma, pero apática e cansa. Atrás quedou a Europa das luces, a Europa das revoltas, a Europa das revolucións. Moi lonxe queda a Europa dos grandes universalismos que moveron e enriqueceron ao mundo e empurraron a outros povos do mundo. Non é o pobo europeo quen perdeu a virtude nin a esperanza, porque a Europa a que me estou a referir non é a Europa dos povos. Esa Europa está silenciada, asfixiada, e a única Europa que vemos no mundo é a Europa dos grandes consorcios, a Europa neoliberal, a Europa dos mercados, non a Europa do traballo. Queremos ir á Unión Europea a darlle a volta as cousas, a defender o dereito ao traballo digno, a defender os traballadores do noso país que hoxe, por desgraza, están sufrindo nas súas carnes as consecuencias desta grande crise que non é máis que unha auténtica estafa. Porque, amigos e amigas, o que está pasando nesta Unión Europea é que están aproveitando a crise para derrubar o escaso estado de benestar que tiñamos acadado. Porque o que queren é empobrecernos, porque esta chamada de evaluación salarial, é dicir, que nos baixan os salarios, é unha estrategia, porque o capitalismo, amigos e amigas, necesita parados e paradas, senón non sobrevive. E, amigos e amigas, hai alternativa. Como non vai haber alternativa? A alternativa non la están a demostrar todos os días na rúa cando gañamos as batallas. Os traballadores e traballadoras da sanidade pública que en Madrid dixeron sí, podemos, claro que podemos, cando nos unimos, cando nos organizamos e cando defendemos o sentido común. Pero tamén os traballadores e as traballadoras no noso país, os traballadores de Atenasa, tamén os traballadores de ADNAC, que aínda que están loitando porque teñen traballos, salarios de 500 euros, sei que van a gañar a batalla, porque na historia do movimento obreiro, na historia do feminismo, na historia do ecoloxismo, nunca nos agasallaron nada. Todo tivemos que loitalo, todo tivemos que conseguilo, arrebatándolle aos poderosos o que son os nosos dereitos. Por eso, amigos e amigas, como di García Linera, loitemos contra esa Unión Europea derrotada, fosilizada, como di el, e loitemos entre dous modelos nestas eleccións. Hai dous modelos, o modelo da democracia ou o modelo da austeridade. Nos pulamos polo modelo da democracia, porque, fixádevos, non hai democracia cando no noso país temos perto de 300.000 persoas que están en desemprego, porque non hai democracia cando máis de 100.000 familias
amigas teñen a todos os seus membros en desemprego, porque non hai democracia cando tan só un de cada 3 persoas no desemprego teñen prestación pública, porque non hai democracia, amigos e amigas, cando temos 650.000 persoas en Galicia que están no limiar da pobreza, porque a pesar de que non lle gusten a Alberto Núñez Feijóo os informes de Cáritas, un de cada 5 nenos e nenas en Galicia pasa fame. Que futuro ten un pobo no que os nenos non poden comer, amigos e amigas? E non hai democracia cando a razón de 7 familias ao día, segundo reflicten os datos do Consello Xeral do Poder Xudicial, son expulsados das súas casas. Xente sin teito e casas sin xente, cando temos bancos que están facendo negocio coas nosas vivendas expropiadas e arrebatadas das familias que necesitan. Porque non hai democracia cando fan unha grande estafa como a venda de Nova Galicia Banco por 1.000 millóns de euros módicos, e a Sareb está chea de casas do noso país coas que siguen especulando. Claro que hai alternativa, amigos e amigas, claro que hai alternativa. Non queremos bancos malos, non hai ningún banco bo, seguramente, pero claro que había alternativa, convertir ese banco, como lle pedía a esquerda, nun banco social. Como é posible que teña Galicia 300.000 vivendas baleiras e a xente non teña onde meter a súa familia? Isto non só é un drama, isto é unha estrategia. Por eso, amigos e amigas, a alternativa nestas eleccións é elexir entre a democracia non como unha forma na que realmente imos ou participamos cada 4 ou 5 anos como nas eleccións europeas, senón defender a democracia en termos materiais. Porque, como di o informe do Consello Económico e Social de Europa, a pesar de que xa o dixo Beiras en campaña electoral, a pobreza mata física e socialmente, e non o di un perigoso roxo marxista como é Xosé Manuel Beiras, sino que o di o último informe do Consello Económico e Social de Europa. Amigos e amigas, van a por todas, van a arrebatarnos os nosos dereitos, e ou nos tomamos en serio estas eleccións ou unha vez máis as clases populares, como di Lidia Senra, seremos derrotadas. Por eso estou aquí para pedirvos que nos axudedes, que defendades os nosos dereitos, son nosos, porque queremos, en definitiva, defender a vida, ao futuro dos nosos fillos e das nosas fillas, porque, insisto, xa teñen o seguinte plan de axuste. Como sabedes, o plan de axuste que lle enviou Marianito Rajoy xa a Troika á Unión Europea é que o seguinte axuste vai a ser nada máis e nada menos que de 40.000 millóns de euros. Eses 40.000 millóns de euros van a ser arrebatados das nosas costas, dos funcionarios e funcionarias públicas, dos pensionistas, cos que queren privatizar absolutamente as nosas pensións, porque, como sabedes, todos os países, os povos que non son rescatados, son rescatadas as súas bancas, exíxenlle exactamente o mesmo: baixar os salarios, eliminar o salario mínimo interprofesional e, por suposto, privatizar as pensións. Por tanto, amigos e amigas, hai que loitar polo futuro, pero, sobre todo, temos que loitar pola democracia. Temos que loitar por un modelo no que nos están demostrando que claro que hai alternativa, e o modelo, amigos e amigas, está en Latinoamérica. Porque Latinoamérica hai anos xa dixo non ás políticas neoliberais, porque Latinoamérica, algúns dos seus povos relevantes, dixo hai vida alén do Fondo Monetario Internacional, porque Latinoamérica tivo a decencia de nacionalizar os sectores
económicos estratégicos, a pesares de que algúns patriotas defendían a Repsol como si mesmo estivéramos a falar das nosas vidas. Claro que fixeron ben en contra de Repsol, nacionalizando os recursos estratégicos na defensa dos seus pobres, amigos e amigas. Por tanto, claro que hai alternativa. A alternativa é xustamente convertir a economía, transformala ao servicio do pobo e non ao revés, no que os povos estamos ao servicio deses magnates oligárquicos que nos están arrebatando todo, porque o modelo no que estamos inmersos conduce á pobreza e non temos loitado para chegar aquí. E fixádevos, van a por todas. O seu modelo realmente é convertir a sanidade pública e a educación nun recurso para ricos. E non é ninguna broma. Eso é o que queren facer. Queren evitar que os fillos e as fillas de traballadores, como son eu, podamos chegar á universidade. Porque eso é un privilexio para uns poucos. Eso que nos estamos xogando. Queren, amigos e amigas, convertir a sanidade pública nun nicho de asistencialismo para os pobres. Cando nos dixeron e nos están a decir todos os días non somos capaces de levar conta de todas as privatizacións que levan por diante, o servizo de limpeza, o servizo de mantemento, o servizo de esterilización, o servizo de alta tecnoloxía sanitaria, o servizo de radioloxía, todos os servicios da sanidade pública están sendo privatizados. E ademais, amigos e amigas, temos que sufrir o bochorno dese nepotismo dunha conselleira que por segunda vez volve a enchufar ao seu marido, efectivamente, nunha praza pública, controlando a comisión evaluadora. Compañeros e compañeiras, compañeiros e compañeiras, as familias do común non poden colocar aos seus familiares no paro en prazas tan suculentas como o do marido da propia conselleira. Pero mirade, van a por todo sin rubor. O orzamento galego das políticas activas de emprego reduciuse nun 56%. Queren cargarse o servicio público de emprego. E vou vos poñer un exemplo que ademais vivín hoxe na miña casa. Unha persoa da miña familia foi ao antigo INEM a unha sesión destas de orientación laboral e cal é a grande sorpresa que o Servicio Público de Emprego dille que por que non se converte en autónomo. Que claro, que o normal é que faga eso porque os empresarios nestes tempos non contratan a ninguén porque teñen que pagar as cotizacións á Seguridade Social. Este é o modelo da Conselleira de Benestar e Emprego. Este é un feito real. E ao mesmo tempo, o que fixo o funcionario que o atendía foi entregarlle unha folliña na que lle decía amablemente que tiña unha ringleira de EPT ao seu servicio para poder tamén vender a súa forza de traballo. Amigos e amigas, están acabando con todo. Conciben os parados e as paradas como responsables da súa situación e os parados e as paradas non son responsables da súa situación. Temos que loitar, insisto, para conseguir defender a vida, como di o candidato Alexis Tsipras. Nestas eleccións non se trata de defender elexir entre unha ou outra organización política. Trátase realmente de defender as nosas vidas. E isto é o que está en xogo. E, sobre todo, amigos e amigas, porque a cousa se está a poñer dura. Onte, no mitin de Oleiros, amosaba a nosa solidaridade co meu amigo Enrique Santiago, que, como sabedes, el, xunto con un equipo potente de letrados, foron quen de interpoñer a chamada querela Bárcenas e, grazas ao seu traballo, hoxe se está sacando adiante o que se está sacando. Por certo, hoxe mesmo dio xuiz Ruz que evidentemente hai presuntamente unha asociación ilícita na que estaba inmerso o Partido Popular, no que levaba, por certo, máis de 20 anos financiándose irregularmente. Isto é un traballo profesional de un letrado que se chama Enrique Santiago, pero a cousa é que onte a Enrique Santiago interpúñenlle unha querela criminal
o señor Álvarez Cascos por inxurias e por calumnias, e pendíanlle a Enrique Santiago prisión preventiva e 20.000 euros de fianza. Pero, amigos e amigas, hoxe Enrique Santiago xa ten outra querela criminal por unhas declaracións que fixo no Diagonal contra ese sinvergüenza que se chama Álvarez Cascos, o do Prestige. Compañeros e compañeras, por moitas querelas que nos interpoñan, a esquerda non vai a parar. Hoxe mesmo, cando veñamos para aquí, tamén coñecíamos que os meus compañeros e compañeiras de Esquerda Unida do País Valencià caeulles tamén, condenáronos contra Calatrava porque denunciaron as corruptelas de ese arquitecto e mesmo abriron un blog. Bueno, pois velaí que a pesares de que a Fiscalía dixo que había que absolvelos, o xuiz en cuestión efectivamente condenounos e impúxonos unha sanción de 30.000 euros. Este é o camiño que están a seguir, o camiño da represión. Non só nos van a arrebatar os nosos dereitos, non que saben que para paliar o dano social que están a causar precisan reprimirnos. Por eso, amigas e amigas, creo que temos que pensar ben que estas eleccións son vitais para darlle o primeiro golpe na faciana de Feijóo ao bipartidismo que xa está nas nosas casas. Ese bipartidismo que, a pesares de que hoxe farán un paripé nun debate electoral no que intentarán amosar as súas diferencias, non é máis que esa forma de goberno os que siguen mandando, os que non se presentan ás eleccións. É un goberno teledirixido polas grandes multinacionais, FCC, todas as grandes empresas que están na trama de financiación do Partido Popular. Eses son, e a banca, os que realmente gobernan. E o que queren, ademais, nesa gran coalición a alemana, é xustamente evitar que se practiquen políticas de esquerda. Na praxe, eso xa está pasando. Na Unión Europea, o 80% das votacións foi idéntica entre o Partido Popular e o Partido Socialista. Tamén no Estado español hai votacións singulares moi relevantes entre ambas as dous organizacións, unha de esquerdas nominalmente e outra do Partido Popular. Este grande pacto xa está coallado, xa o están a preparar. Por tanto, a pesares dese despiste que van ter hoxe, no que van a xogar a distanciarse nas cousas que non son fundamentais no debate electoral, non vos confundades, porque o día seguinte van a defender o mesmo, a Europa de Maastricht, a Europa dos mercaderes, a Europa que golpea aos nosos povos. Por eso, amigos e amigas, temos que mobilizar o noso voto. Temos que garantir que Lidia Senra xa vai a estar na Unión Europea, non temos ninguna dúbida, pero non nos chega con eso. Temos que derrotar este réxime, temos que acabar democráticamente con eles, non nos chega. E temos que facelo sabendo que os partidos do réxime están apagando a campaña electoral, porque non lles interesa que se fale da Unión Europea, porque están fomentando a abstención. E como di Juan Diego Boto, dicía estes días nun Twitter, pois efectivamente os que se absteñan o día 25 de maio se estarán participando activamente na defensa do bipartidismo. Amigos e amigas, non deixemos que volvan a gañar. Demostrémoslle que é a hora do pobo, que xuntos, unidas, podemos ganar. Imaginemos, ademais, que o noso voto é poderoso, como foi sempre. Derrotémonos, por tanto, con Lidia Senra o 25 de maio na Unión Europea e, sobre todo, amigos e amigas, defendemos a nosa vida, saúde, república e adiante.